Chamaronlle fogar, pero tiña reixas. Chamaronlle coidado, pero sabía a cárcere. Marga, 48 anos, pasou media vida coidando dunha casa que nunca sentiu como súa. Carmen, 71 anos, vai pasar case outra media encerrada nun asilo porque din que é o mellor para ela. Dúas mulleres, dous muros, un de pedra rutina, outro de batas brancas e horas marcadas. Unha mañanciña de chuvia, Marga cansou de ser sombra e Carmen cansou de ser paciente. Non falaron, non planearon, só colleron unha bolsa, unhas maletas, abriron cada unha a súa porta e botaron a andar. Ninguén as esperaba fora, ninguén as botaba de menos dentro. Esta é a historia de dúas fuxidas que se atopan no camiño, de dúas liberdades que xa non piden permiso, de dous muros que por fin caeron. Porque ás veces, para empezar a vivir, hai que deixar de obedecer. O primeiro coche que pasa sou o meu. Pois sí. E non lle importou que eu estivera aquí? Pois non. Xa, pero é que eu levo aquí máis tempo que vostede, vamos, que... Vostede fai autostop? Non, vendo paletas. Ás 3 da madrugada, aquí nunha estrada tirada da man de Deus, dixe que eu mirase xa concertos. Foi original? Non é original, non. É mentira. É que quede claro, o primeiro coche que veña é para mí. Bueno, quererá decir o primeiro coche que pare, porque senón xa me dirá como vai facer vostede para subirse en marcha. Entendeu-me perfectamente. Sí, e vostede dixo o primeiro coche que veña. Por iso eu lle dixen que terá que ser o primeiro coche. O primeiro coche que pare, free ou se deteña é para mí. Entendeu-me agora? E antes tamén. Bueno, pois xa está. Mire, a mí non me gustaría estragarlles o primeiro día de vacacións, pero o asunto é que eu teño que marchar inmediatamente. Teño que marchar rapidísimo, vamos, que xa mesmo. Pero que eu non me vou de vacacións. E para mí tamén é imprescindible que me vaya agora mesmo, xa mesmo. Xa, pero como é unha emerxencia. E o meu tamén é unha emerxencia. O meu é moi grave. O meu tamén é moi grave. Vamos, que estou en perigo. Pois eu tamén estou en perigo. Sí, pero eu son unha muller soa, ao bordo dunha estrada en plena noite. Empate? Empate nada. Eu son unha presa fácil. Nada que ver con vostede. Ai, por que nada que ver comigo? Porque vostede é unha bella, non ten nada que perder. Como? A ver, repítame iso, que eu son unha bella.
A ver, non me obriga a ser desagradable, Ui, miña rula, a mí pareceme que vostede para ser desagradable non precisa a axuda de ninguén. Dá unha sensación de que se arranxa moi ben vostede soiña. Soliña. Quen apareceu na miña estrada mentras eu estaba facendo autostop? Porque eu estaba tan tranquila facendo autostop. Eu, cando estou soa, estou tranquila. Cando estou soa, non son desagradable con ninguén. Todo é perfecto. Ah, pois se todo é perfecto, non sei por que está aquí tocándome a mí os narices. Mire, Eu sabe que lle estaba digo? a primeira. Acabouse, punto. No. Nada de punto, bonita. Vostede estaba a primeira. Coma. Parece que moi tranquila. Coma. E logo cheguei eu. Coma. Nada tranquila, por certo. Punto e coma. Coa necesidade imperiosa de atopar un coche. O meu coche. O seu coche? Sí, o meu coche. No. O meu coche. Pois o que lle dixe. O meu coche. Va. O meu coche. Ah, perfecto. Ese que acaba de pasar era o seu coche. O seguinte é para mí. Usted está todo. Eu non sei por que lle fala. Eu estaba a primeira. Sabe que lle digo? Que se meta a súa estrada polo cu. Eu estou de paso. O seguinte que veña, súbome e pista. Ala. Que fai? Non falo nada, non fago nada, non falo con vostede. Ah, pois vañe parar os coches, sí. Ah, é o único que se lle ocorre para facer que os coches paren. Podo facelo mellor aínda, claro que sí. Guau, oi. Perdoe, perdoe, de verdad, perdoe, por favor. Perdoe que eu non me enterara, non me dera conta. Ai, Non se dera conta de que? ai, de verdad, mire, parva non son, podeme creer, pero a veces parezo. Porque de verdad eu non me dera conta, home, non me Non se dera conta de que? Ai, de que vostede está aquí para traballar. Está a chamarme puta. Ah, eu non lle chamo nada. Ademais, teño moito respeto por esa profesión. Será posible, pero que non son puta. Ah, É moito máis sinxelo que todo iso. Son unha respetable nai de familia. O único que fixo foi abandonar o fogar. vestida de festa. Pois sí, vestida de festa. É o aniversario da miña filla. E como boa nai de familia, botei o resto. Peiteado, maquillaxe e vestido. E esta escapadiña que é? O seu agasallo, claro. En tal caso, agasallo que me fixen a min mesma, así. Ai, coitada. Logo é a primeira vez que fai de puta. Pero que non son puta, que me dou a fuga. Logo é unha fuxitiva. Pois sí, unha fuxitiva. Eu fuxo. Eu non lle preguntei a vostede que fai. Eu fuxo. Eu fuxo. E de onde foxe vostede? Pois, dun asilo de anciáns. Ahora dinlle residencia, pero é unha merda de asilo como os de toda a vida. De onde? Os gladiolos. E iso que é? Pois normalmente son flores. Bastante feas, por certo. Pero neste caso é unha merda de asilo. Bastante feo tamén. Moi feo, horroroso. Cheo de vellos feos que deambulan en batas feas, comen a mesas feas, dormen en camas feas. Vostede non se pode imaginar o difícil que é ser unha muller guapa nun sitio como ese. É como se pode fuxir dun asilo de anciáns? Vai a muller. Pois mira, primeiro tens que evitar a caseta dos gardas. Ajá. Pensar que faz cos cas policía. Cortar os aramios de espiño. Tamén pode roubar unha culler no comedor e facer un túnel. Ou
podes coller o teu bolso, poñelo aquí, sair pola porta e dicir ata logo. E onde pensa ir? Ai, dame igual, por aquí ou por alá. E vostede por onde vai? Eu por aí. Ui, entón non levamos a mesma dirección, criatura. A ver, por aí, dame igual, pode ser por calquera lado, pero por aí é a forza por aí. Así que, mire, fago a favor. Colle ese bártulos todos e poñase ali daqui lado, que é o que lle corresponde. Porque os coches veñen dali e xente vai para lá. Así, cada unha do seu lado da carretera e acabouse a historia. Dese presa, como viña un coche, onde vai a ir é por ali. Miúda estupidez. Fuxir dun asilo de anciáns. Oh, claro, porque abandonar a súa casa o día que a súa filla está de aniversario é o máis lógico do mundo. Como se nota que non os coñece? Claro, vostede os gladiolos coñeces perfectamente. Non os coñezco, non. Pero se a miña casa tivese nome de flor, puñeríalle as ortigas, con espiñas vivindo dentro, que se fixeron donar de todo, e nen sequera se dieron conta de como fui. Isto é increíble. Ah, porque vostede espera noticias súas, claro. Non espero noticias de ninguén, non. Pero quero saber que atoparon a miña nota de despedida en riba da cama. Porque ten medo a que se preocupe. Non é por eso. É porque teño que saber que a leron e que está todo claro. Ah, é que puña na carta? Non é unha carta, Non? é unha palabra. Unha palabra, nada máis. Sí, Nada máis que unha palabra. E cal é a palabra? Se xa pode saber. lle dixe sí. Ah, a palabra é sí. Como iba a ser si a palabra? Ai, bueno, eu que E sei, que eu acabo... dicir eu con eso? Eu acabo de coñecela ahora mesmo, eu que sei. Pois para que se decaten, a palabra é moito máis contundente. E cal é, se pode saber? Merda. Merda. Sí, merda. Merda a secas ou e de todos a merda? Dixe unha palabra. Merda. Só merda. Ah, e a vostede parecelle que así está todo claro? Parecelle que les van a entender? Pois claro, que van a entender. Non se di, vai todo ben, merda. Volven 5 minutos, merda. Non. Merda só significa merda. Bueno, neste caso significa que estou farta dende fai 20 anos. 20 anos dos que me levo ocupado das vosas camas, da vosa roupa interior, das vosas vidas. Fregar, planchar, cociñar. 20 anos nos que estive emborrada. Que fai 20 anos que xa non teño 20 anos. Que me seco, que me marchito. Non río, non choro, non respiro, asfixiome, morro. Dios, pois sí que collen cousas na palabra merda. Que non ia dicir? Miúda merda. O meu é unha crise un pouquiño máis profunda, que a bobada esa de aburrirse nun asilo. Oes, Flor de Cardo, escoita un momento. Fixen eu acaso algún comentario sobre a túa merda de vida dama de casa, que chora por os seus 20 anos, en vez de celebrar os da súa filla? Non, verdade? Pois caladiña. Porque, como me cabrees, has de tragar a miña dentadura con vaso e todo. E de paso, unhos gladiolos para que che faga bonito. Porque mira, eu non sei moi ben para onde vou, pero sei perfectamente do que fuxo. Porque esa é a estúpida idea do meu fillo de que teño que esperar os meus últimos días metida nesa merda de residencia, que non sei, é un asilo sempre. É unha idea moi boa para ela e para a menga da súa muller, pero non ten nada que ver ca min. Así que eu non sei para onde vou, pero teño moi claro do que fuxo. E sabes o que penso? Que a que deberías volver para a túa casiña quente en canto estés a tempo, eres tú, bonita. Tía, senta a decir o que pensa de vez en cando.
xa leron a túa merda. Que di? Que di? Fai o que queiras, nós imos dormir. A ver se ven alguén. Vamos! Veña, ves! Vamos! Que non nos va! Aí está, culle, tú llevo. Sí. Do brocho de trebellos, todo trebellos, que non se toca nada. Ai, pois tú está, sí. Bueno, Cierto. Aló. Sí, sí. Ahora mismo no. Pues sí. ahora iremos ao porteiro. Vamos, tú colles. A ver, levas un cubo. Aí que vamos a poner aquí un cubo. No medio da estrada. Aquel desgraciado. Dalle, ves ou non ves? Aquel desgraciado deixounos no medio da estrada. E todo pola túa culpa. Perdón. Home! O home aquel recolleunos no medio da noite, sin facer preguntas, sin coñecernos de nada. O mínimo que podíamos facer era darlle conversación. Claro. Ti vas tan pancha no asento de atrás. Ali están valladas. Fora do seu alcance. Oh, que dramática. E logo que te fixo? Rozouche un chisco ese ollo. Non me rozou xe ollo, non. Sobou unha perna o cabrón ese. Ai, que non é un cabrón, é un home. Os homes soban. Foi así toda a vida. Sobón, home. Si só fixe eso, ainda aguantaba un pouco máis. Pero non sabes o que me dixo. No, debíme quedar un pouco trasposta ali no asiento de atrás. Pois foi cando aproveitou e me dixo: agora que a vella está dormida, podes machupar. No! Sí, Dixo eso? sí. Dixo a bella? Será cabrón? Aí iso é o único que che molesta. Eu... que falta de respeto. Eu, cando estou dormida, non hai moitas cousas que me molestan. E o demais dache igual. Sí, porque estaba ali dormida, non me enterei. Non, se cada tiña te despertar. O mellor ti era máis amado. A mí non me pediu. Por eso mesmo, acabouse, non quero falar máis desto, Vaya, pois recullo. E por sorte, apareceu Luciano. E Bueno. daqui non me movo. Ah, non? No. Sí, Luciano, estou aquí, con Carmen e Carvacas. Sí, recollín os ovos, limpei a gaiola dos coellos, puxín a Juanita. E o máis importante, deplumei 2 pitos para esta noite.
Miña nai tuvo carto facendo unha granxa. Xa te digo. Pasaches o tempo voando. Buenísimo. Eu non sabía nada de animais, e de súpeto dou-me conta que conecto con eles. Cos coellos falo coello, cas galiñas falo galiña. Ahora vou ao meu curso de danza, dime a verdade. Non se está ben aquí. Non, non se está ben aquí. Para ti é unha pregunta, para min é unha afirmación rotunda. Non se está ben aquí. E por que dice eso? Dende esta mañá non nos aburrimos ningún momento. Desde logo que non. Levamos aquí 8 ou 9 horas traballando como abestas, enzoufándonos con toda esta merda desta granxa. Non sei como podes falar así. Un home que nos acolleu na súa casa. Non sei como podes dicir eso, muller. Non te das conta da sorte que tivemos de tropezar con Luciano? Cando o cabrón ese nos basculou no medio da estrada. El recolleunos en metade de noite. E diu-nos comida, aloxamento e traballo. E desde cando buscábamos traballo nós, se pode saber? Bueno, pero... Ois, que che parece, Luciano? Que me parece? Sí. A mí non me parece nada. Pero cando viches, que foi o primeiro que pensaches? Eu pusei... áspero. Vasto. Calloso. Musculoso. Robusto. Viril. Bueno, pois eso, un granxeiro. A mí parece un señor. Ai, pois un señor granxeiro. E non é o mesmo? Non, bonita, non. Non ten nada que ver. O Luciano é un granxeiro amable, non te discuto. Pero señor... Señor, o que se di señor, eso era Rodrigo. E quen é Rodrigo? O meu amante. Pero o teu amante non me dixeras onte que era Juan Pedro. Sí, Juan Pedro foi o meu amante en Marbella. Pero Rodrigo foi o meu amante en Xerez. Tiveches dous amantes? Sí. Mira, aí la que solta. Bueno, muller, máis que solta, neste caso é que me soltei con él. Porque Rodrigo... Buah, Rodrigo era todo paixón. Vivía con paixón como os seus cabalos. Era un home que tiña como centro da vida o instinto. Impresionante. Ele ensinoume a ter en conta os instintos. Porque mira, bonito, nesta vida o máis importante é o instinto. O instinto é o que nos fai tomar as nosas decisións, o que nos fai vivir as nosas experiencias. O instinto. Os instintos son fundamentais. Como, por exemplo, o instinto de supervivencia, que me di que nos larguemos de aquí o antes posible. Vámonos. E o instinto maternal tamén. Eu cando vexo leite penso no instinto maternal. Bueno, non sei. Eu dixe non me lembro moito, porque non é un dos instintos que eu teño máis desenvolvido. Non? Non. Pois non sei como parar, filla, pero é xusto o que nos fai soportalo todo. E cando digo todo, son os pesadelos por a noite hasta os 2 anos. Despois, os berros polo día, cando se está formando o carácter. Logo, ocuparse polo colexio, os deberes, escolar de macarrón, os seus amigos e os seus segredos, que é xusto, cando se volven interesantes, e xa non che conta nada. Bueno, non está escrito en ningún sitio que estemos obrigadas a facer todo iso. Eu creo que traer fillos ao mundo xa é bastante traballeira, Ademais, cada un terá un concepto diferente do que se toca o instinto maternal. No meu caso, cando vexo pouco que o meu fillo se preocupa por mí, as ganas que tuvo de largarme da casa que ten, a bruxa ca que se casou, eu penso que a min ese instinto non me fai falta ninguna. Digoche de verdade. Muller, se cadra, hailles que dar algo de tempo. Cantos anos ten o teu fillo? 48. Ten razón, claro, sabíamos mal. Ala, eu voume. Vámonos. Eu
tamén. Agárdote ali no cortello, vale? Sí. Non tardes moito. Vai indo que eu vou quedar un pouco. Non penses tú? No, vou quedar un tempo. Como eso de quedar un tempo? Estou ben aquí, traballando a terra, plantando as verduras. Muxiño bonito. Seguro que me topará a axudar o meu sitio. Ai, mira, atopar o teu sitio. Moi consecuente ca túa grande decisión aventureira. Mira, aquí hai unha marga. Sí, como a ti. A que Luciano lle quere moito, hasta fala con ele e todo. Pero non és ti, é unha vaca. E Luciano non é o teu marido, é o granxeiro. Ah, e logo tamén está a vaca Paquita, pero que tampouco é a túa filla. Tamén é unha vaca. Que vas facer? Tardache moito tempo en empezar outra vez. Metes outra monedinha na máquina e hola que soa a mesma canción. Esta vez que vas a esperar? A que a vaca Paquita este de aniversario? Eu quería irme para outro sitio. E xa estou noutro sitio, así que de momento a min válame. Adeu. Logo, os nosos camiños separanse. Sí. Esta é unha despedida, entón. Adeu, Mar. Ai, Dios. Bueno, tú pensa, eu ainda me vou entreteñer un pouco ali no cortello a recollerá. Se cambias de idea, ven. Marcho, Xa vou longe. Xa casi non te ves. Bom. Sí, Luciano. Outra vez a falar ca vaca? Está-me a molar a mí xa este rollo da outra amarga. Carmen! Carmen! Imos ver se encontramos a casa de Josefina. Quen é Josefina? Ai, é unha boa amiga. A que me vai facer moita ilusión ver despois de tanto tempo. Ela é unha muller extraordinaria, vai-me axudar na miña nova vida. Porque é unha muller de cartos, ten moito mundo, e ademais gustalle moito axudar a xente. Tamén te vai axudar a ti, pero veña, dalle, que este é o mundo ao revés. Ti eres a máis nova e a que máis canta. Vamos. Gustaríame a mí verte a ti así. Pois vas te quedar car ganas. A mí pasouse a idade de levar maletas.
asumo que son as miñas maletas, pero as conservas de Luciano poderías levarlas ti mesmo a tua edade, No, eu, en canto topo a casa de Josefina, vou comer un dela. Home, dáballe moita pena que non as leváramos. Sí, pero entre a pena de Luciano e a miña hernia discal, non teño ninguna dúbida. E para que vayas tomando nota, cando a felicidade dos demais pasa por sacrificar a miña, elixo rapidamente. Xa me di conta, xa. Bueno, pois, ala, dalle, un puliño máis, que xa casi estás. Vente para cá. Pero levo as conservas, se pesan. Pois tira que as conservas. Non podo. Estos tarros fixos con amor, son parte del. Bueno, pois deixa as conservas e tira as maletas. Deixo nada, xa máis. Pero, muller, que levas aí? Aí non levas todo o que queres deixar atrás. Pensei que querías pasar páxina e olvidarte de todo. É verdade que quero esquecerme deles, pero procuro acordarme de mí. Pois, ala, entón sigue, dalle un puliño máis, que xa logo chegas. Ai, que calor teño. Non me extraña a forza. Estou a subir, a subir, a subir. Estoume chegando ao sol. Ois, polo menos, este será o camiño, ou? Non o teño moi claro. Sei que era nunha esquina, pero non sei moi ben onde, por iso quixen subir aquí arriba para ter unha visión máis amplia. Estarme a decir que subimos só para mirar, que te Home. podía haber esperado abaixo. Era tú que pensabas que Josefina vivía nunha ponte? Esta está todo. A ver. Ali debe ser o sur, por tanto está o norte. E ao leste e ao oeste, unha a cada lado. E a casa de Josefina onde estaría? Non teño ni idea. Pero tranquilízame localizar os 4 puntos cardinais. E a mí tranquilízame saber que non nos vayas a topar. E por riba sigo como unha papa. Que non te vas a arrepentir. Que te digo eu que non, porque Josefina vai ser a nosa fada madriña. Ademais, ela gustalle a xente así como a ti. Ajá. E logo, como se supón que é xente como a mí? Bueno, xente así un pouco colgada. Home, gracias polo que a mí me toca, ó. Bueno, non te alporices, que ahora mismo colgadas estamos as dúas. Exactamente igual, non me soa nada. Nada de nada. Non sei, é que mira, hai cousas que deberon quitar, outras que non me sonan, que non deberon poñer antes. Non sei, é que é difícil, porque xa debe haber como 40 anos que vin. E dilo agora. Pero ti viches a tua amiga nestos 40 anos. Bueno, muller, nunca perdemos o contacto de todo. Eu sempre sou vendela por Santiago. A ver. Quen é Santiago? O meu amante. E o seu marido tamén. Desde que te coñezo, xa van 3, Home, non é que queira xuntar a tua vida. Dios me libre. Se cadra, a miña foi moito máis tranquila nese aspecto. Demasiado, se cadra. Pero... Un momento, mira. O teu marido, o home da tua vida, segundo me contaches, onde quedan toda esta historia? Por riba, debaixo, a un lado, outro lado, de arredor, en todas partes, vaya, pero ese é o meu marido. Xa, entendo, sí. Mira, non entendo nada. Ai, pois ven aquí ao meu lado, séntate aquí que te explico, que non é tan complicado, muller. Anda, ven. A ver, Mira, sí, que? a vista, vela. Vexo. Eh? É que? Se non fora esta ponte... Se non fora esta fonte estaríamos na auga. Ai, muller, claro que sí. Pero se non fora esta ponte, non teríamos esta vista espectacular, que podemos ver todo dun golpe. Mira, desde aquí podemos visitar aquel pobo, parar un chisquiño naquel outro, ir al lado de máis alá. E a casa de Josefina en cal estaría? Oi, pásate Josefina ahora, muller, que te estou a falar da miña vida e da miña relación cos homes. Ah, bueno. O meu marido era esta ponte. E desde aquí
eu podía abrazar todos os meus povos. Juan Pedro, Rodrigo, Santiago, sin ter que elixir e sen correr riscos. Ou seja, puñaste encima do teu marido e vías aos teus amantes. Ai, muller, dito así, soa fatal. Era moito máis bonito que todo iso. Sí, porque a ti che convén, Clara. Pero gustaríame a mí saber que opina a Ponte. A Ponte e os povos. E as mulleres dos povos. E estás segura que Josefina nos vai recibir cos brazos abertos? Pois claro que sí, muller. Ela nunca soupo nada. É a miña amiga, eu nunca llo dixo, non sou unha raposa. Sí, porque a ti che convén, claro, pero... Ois, todo isto non será para volver con Santiago. Non, Santiago está co meu marido. Que dis? Que está morto. Ah, bueno, porque de ti espérame calquera cousa. Bueno, mira, sabes que che digo? Paréceme que me soa algo ali daquela esquina. Vamos, ímonos ir. Porque cando tal é tarde. Así que veña, en pé. No, nada de en pé. Sentada, tombada, estomballada. As miñas maletas pesan demasiado. Estou cansa, dou unhas pernas. Non sinto os pés, os brazos, as costas. Estamos perdidas. Un pouco Non sí. tiña que te escoitar. Só teño ganas de berrar pedindo socorro. Oh, pois mira, igual non é mala idea. Ponte a carretera. Sube. Ponte aí de pé. Tú tes que sacar todo eso que levas aí dentro, que che pesa moito máis que as maletas. Eso é o que che pesa. Pasa por aí. Mira, vamos a facer unha cousa. Berra! Tes que aquí berrar para que te sinta galá no último pobo da lá. Berra todo o que tenes. Vou facer o ridículo, xa cho digo. Bueno, que non, que estamos solas e que non nos ve nadie. Berra! Só como se estiveras no Titanic. Son a raíña do mundo! Son a raíña do mundo. Ai, ó, eso non é berrar. Berra! Berra como é debido, que te sintas ben. Dalle, fuera. Hola, son Marga. Bueno, Marga, e quen é Marga? Berra lle. Son a raíña Margarita. Moi ben. A que te sentou ben? Ai, xa son Xa moi te feliz. Bueno, pois agora vou eu tamén, porque eu tamén levo, A bolsa é pequena, pero de dentro... Veña, vamos. Anda que non teño que botar. A de 3. Berramos ben fuerte. Veña. 1, 2, 3. Son a raíña Carmen! Anda! Que? A casa de Margarita. De Josefina, perdón. Venga. Acabo de vela ahora mismísimo. Veña, vamos, Josefina! Imos alá! Josefina! Vamos! Luz! Vamos. Madre mía. Ai, mira. Vamos parar aquí un pouco. Estou cansa. E teño unha fame. Aí hai un sitio para se sentar. Ven. Anda para cá. Estou cansa,
Non, estou encabuxada. Xa non se pode contar con ninguén. A pobre está morta. Bueno, sei que morreu mentre dormía. Non creo que sufrira moito. En cambio, nós, mira vai aquí que panorama. As perdidas con pulpo nun garaxe. Filla, só pensas en ti. Pois si, con ela foise unha boa parte de min. Pero, sobre todo, foise unha boa parte dela. Bueno, pois estou farta de ser sempre a que queda. Xa vexo que estás moi encabuxada. Pero, eu de min a ti, estaría triste. Bueno, estou, non? Un pouco. Pero Menos mal. ela non creo que me bote moito de menos. En cambio, teño unha fame negra. Ostras! Mira o teu Luciano que apañado. Puxo no viño e todo. Madre mía, aceituras. Ai, a ver, a ver. Ai, paté. Ai, pois mira. Digo, ata viño, viches? Non sei se tenemos vasos. Ah, sí! E vasos! Oló! Dormir non sei onde dormiremos. Pero ao menos cear, imos cear. No, si deites que lle estar agradecida ao explotador aquel. Non sei como podes falar así dun home que nos apoiou na súa casa. Porque foi o mesmiño que nos convertiu en mão de obra barata. Baratísima. É dicir, gratuita. Con que estás xuntando? O meu pasador do pelo. Non teño coitelo. Ai, mamá, vas a encher todo de pelos. Tan fina que parecías. Bueno, mira, na guerra como na guerra. Ah? E que guerra coñeciche ti, se pode saber? A guerra dos nervios. 20 anos de ocupación e 20 anos de resistencia. Ai, que lástima. Que lástima me dá que unha relación de parella che trae a cabeza estas palabras. En cambio, eu con meu marido, non con unha palabra fea, non con unha triste ameaza. Non me extraña. Non tería idea das túas barradas. Ai, muller, ai, que non lle importou. El non quería ser o único. El só quería que fósemos felices, e iso foi o que fixemos, facernos felices. Un ao outro. E ás veces, un sin o outro. El non me ocupaba e eu non me resistía. Paté. Queres paté? Ai, muller, eu non quero darlle leccións a ninguén, A ti foiche ben así, o meu tamén me foi ben, a miña maneira. Entón, non queres paté. Hai pastéis se prefires. Proba o viño. Xa o probaste? Está bo o viño. A partir de ahora, todo che vai encantar. O viño, a vida, os homes. Os ojos, yo. Como non me dé presa, achegas a unha data de caducidade. Ai, que va, muller, que va. Ainda che quedan un montón de anos por diante. Que crees? Home, se o saberei eu. E logo... Ti cando deixaches de... De que? Bueno, xa me entendes. De que? Cando deixaches De que, tío? de facer o amor. Ah, ves como non pasou nada? E se dixeras follar, tampouco pasaba nada. Que non é ninguna palabra. Entón, cando deixaches? Bueno, xa fai un tempo, verdad? As ganas non se van nunca, Eso nunca desaparece. Pero chega un momento en que xa che empeza a dar pereza. Buah! Un día doicho a cabeza, outro día estás moi cansada. Outro día xa te das conta de que máis vale dormir. Se podes. E valo deixando, valo deixando.
E ao final, bastache cos recordos, xa che compensa. Entón, eu teño que ir recopilando vos recordos. Por suposto, e para ti todo comeza hoxe. É para ti, Josefina. Acabouse. Mira, vamos a ir recollendo, porque estáse facendo de noite. Eu non sei onde dormiremos. Ao pasar vin unha casa que tiña bastante boa pinta. Víchela? Vi. Imos pedir ali. Imos pedir ali pausada. A ver se hai sorte. Madre mía, é que non sabemos onde dormir. E mira, Temos de ter sitio. eu outra cousa non... O asilo ese de merda non o vou botar de menos. Pero a cama non estaba nada mal. A cama la de encontrar mellor, muller. Ai, Pídate Ala, algo vamos. así, non... vamos indo, vamos indo. Os barcos Eu xa levo estes pichos cargadas toda a vida. Señor carceleiro! Señor carceleiro! Hai alguén aí? Alguén que vixíe? Gustaríame estar noutra celda con outra persoa. Perdoa que insista. Non pido unha celda individual. Dame igual cun borracho ou cunha puta. Eso estaría ben. Pero ten que ser precisamente con ela a xente. Por que non marcas o cero? A ver se te sae a recepción. Será pija. Unha celda individual, como se che fora andar. Alguén lle podería decir a esta muller que deixe de falarme? Estás encabuxada? Podería lle decir a alguén a esta persoa que deixe de preguntarme se estou encabuxada con ela? Estás encabuxada. Xa me dei conta. Xa me dei conta ali cando nos pillaron na casa aquela coa policía que nos meteu no furgón. Cando me mordiche para que soltara o elefantiño, foi xusto cando pensei, esta ten algo contra mí. Eu? E por que ter eu algo contra vostede? É que me fixo vostede algo? No. Será porque estou enchirona pola súa culpa? Como pola miña culpa? Esta é a monda. Quen quitou aquela alarma daquela casa dun xeito bastante profesional? E quen tuvo a idea de agarrar algo para o camiño? Todo ia perfectamente, hasta que se ocurriu esa estúpida idea de que eu era a túa nai bella, que se lle fora a cachucha, e que tú, pobriña, me estabas a seguir o rollo. Eu pensaba que estaba na miña casa. Todo ia ben. Dice que todo ia ben.
Todo ia perfectamente. Sobre todo se temos en conta que eu estaba no piso de arriba e a mí non me viran. Por que non deixaxe que te detuveran a ti soí, Xa vas sendo maiortiña para aceptar as túas responsabilidades. Voula matar, de verdade que a vou matar. Teñen que separarnos, senón aquí vai haber unha traxedia. Tranquila, pequena, tranquila. Aquí non nos vai pasar nada. Estamos no cárcel, que nos vai pasar? Non se me achegue. Como se houvese unha parede invisible que nos impide comunicarnos. Non a vexo, non a oigo. Marga! Margarita! Non a vexo, como se houvese un tabique dobre que nos impide comunicarnos. Vostede no seu lado, e eu no meu. Entendeu-me? Estou a falar con vostede, que ridícula, por Dios. Para xa. Logo, se estás a falar comigo é que hai unha xanela. Bueno, hai un oco. Pois boa xanela. Que aventura máis bonita, Que fantástico. Ai, que ben estou aquí. Que ben estou aquí fechada nesta celda. Moitísimo mellor que estar encerrada ali con aquelas cacatúas. Sí, seguro que lle vai dar moita envexa as cacatúas. Pois claro, muller. Eu estou empezando a vivir outra vez. Ai, é maravilloso. Ai, mira tú por donde. Esta celda vai ser a miña liberdade. E a túa tamén. Non comparto esa idea, non. Eu non teño idade para estas cousas. Para vostede a felicidade é todo o que non parece aburrido. Para min a felicidade é todo o que pareza felicidade. E isto está moi lonxe de selo. E como sabes? Tú como sabes a que se parece a felicidade? Se nunca experimentaxe, como vas facer para recoñecela? Seguro que non é estar no cárcere. Iso aseguro eu. Se non, todo o mundo querería ver. Acusado, condeno a 20 anos de felicidade entre rexas. 20 anos, que exagerado. 20 anos por uns cadriños que collíamos, uns yogures e uns cachos de cordeiro. E o elefantiño. Non se esqueza do elefantiño. Esa figura ridícula que afirmou sentir un flechazo e que tivo que meter no bolso. Pois a verdad, gustoume o elefantiño. Que lle vou facer? Eu pensei que non tiña tanto valor. Pero de todas formas, 20 anos, miña reina, eso é demasiado. Somos demasiado inocentes nós. Cairanos como mínimo 4 anos, repartidos entre as dúas, e ca reducción de condena, nun ano estamos fora. Mira lá, Dogo, así teremos tempo para organizarnos mellor para a próxima. Eu non quero estar no cárcere. É horrible estar desconectado do mundo, lonxe da miña familia. Pero non quedamos en que querías esquecerte deles. É verdade. Quero esquecerme deles, é verdade. Pero... Estás todo bien. Pero me estou... Non. Non? Non. O que me estou é pondo tola xa da cabeza. Eso digo. Que levo unha hora aquí cerrada e xa non sei nin o que fago. Non te preocupes, bonita. Non te preocupes, que daqui podes salir. Teño un plan. Así. Sí. Vale. Mira, vou finxir un ataque de histeria. A miña idade son normales, seca. Un ataque de histeria. Para que me leven a enfermería. Cando estive sola co médico na enfermería, agarro de rehén, pido un bo rescate de un helicóptero e a Río de Janeiro. Eu? Ti quedas aquí, tan panchiña, tú sola na túa celda, non era o que querías? Non a volvo a escoitar. Pero, muller, que nos van perdoar todo. Pero tú pensas que o que hai últimamente por aí, nin que estuéramos na lista da UCO, esa ou como se chama. Nós só somos dúas mullerciñas que se meteron nunha casa a pasar a noite. Que nos van facer a nós, muller? Roubamos. Como moito, 48 horas. 48 horas como moito, di? Vamos, xenial. Eu non vou aguantar aquí moito tempo, xa yo advirto. O cárcere non está feito para min. O cárcere é para xente que non ten nada que facer na vida. E eu teño moitas cousas que facer. Teño que facer algo, teño que actuar, ten que pasar algo. A ver, vamos a facer algo. Senta. Pecha os ollos. Non quero. Non penso xogar ao escondido.
Que non é para iso, é para outra cousa. Pecha os ollos, confía en min. Bueno, xa está. Que ves? Nada. Claro, porque ten os ollos pechados. Pero se en vez de ter os ollos pechados nesta celda, estuveses nunha paisaxe fermosísima, a máis fermosa que te poidas imaginar, que verías? Nada de nada. Ah, pero estarías nunha paisaxe fermosísima. Eso pódese conseguir. Concéntrate. Eso sí. Imagina unha paisaxe fermosa, a máis fermosa que te poidas imaginar. Tranquila, paxariños, o que ti queiras. Vela. Si vexo. Pois ala, vai a dar unha volta, que eu teño que dormir. Pero que morro tes. Non sei como podes dormir con todo o que nos pasou. Digo eu, que pensará a miña nai cando saiba que a súa filla está no cárcel despois de 20 anos sin falarnos. Pois mira, ao mellor era isto que precisabades, unha sala de visitas para falar, porque aí pouco máis se pode facer. Como eu home non serviría de nada, poñernos a facer repaso das nosas vidas. Pero que a miña nai é unha mágoa que nos enfadaramos. Bueno, boas noites, Carlos. Temos que pensar que imos dicir cando nos veñan buscar. E ti que vas decir? Tú fíxate que vai ser o meu último día de liberdade. Paradoxas que ten a vida. E que vou facer eu agora? Por revelarte. O que temos que facer é revelarnos. Revélate. Ou pensas que a mí me fai moita gracia ter que lle render contas ao meu fillo? E que lle vas dicir? Pois non sei. Voulle dicir que a culpa é dele, que non empezara. Eso está ben. Eu direi o mesmo. Que tiña que se ter ocupado un pouco máis de min e non só insistir en levarme á residencia. Eso tamén. E sobre todo que non tiña que se ter casado con esa bruxa. Tamén lle vou dicir. O teu marido. Ah, non. E se non vou inventar unha trola. Dígolle que saín a dar un paseo e que non atopei o camiño de volta, como ele considera que son tan bella. Bueno, pois diremoslle todo iso. Vale. Ala, a dormir, que mañá algunha noticia haberá. Xa veremos. Si veñen ou non veñen. Ai, Dios, non vou poder dormir con esta luz acesa. Xa non la apagaron, viche? Ah, normal que aquí escoito tamén non. Ai, Dios. Problema que nada. Ai, nada, algún privilexio ten que ter. Sí, é verdad. Poucos ten. Non te creas. Pero cando estas cousas.
non. Non vale que insistas. Diríctase sin mí. Eu non penso volver a festa. Que non? Non. Vou dormir. Xa sei que é cedo. Pero levan desde esta mañá amolándome todo o tempo. Xa non aguanto máis. Vou dormir. Para mí non son as 3 da tarde, son as 15 da noite. Non quero. Bueno, pois ahora xa non me fai gracia. Levan 6 meses nomeándome a boiña Gladiola. 7 meses xa sería demasiado. Paren xa. Atopen a outra. Anda que non hai. A señora Guzmán, por exemplo. Ou a tontaina da pandereta. Esa desde pequeniña leva soñando con chegar un día a ser a boiña Gladiola. Eu podo dar a miña banda. Ou se non doi a señora Guzmán. Esa mataría por esta banda. Se o saberei eu. E cando digo mataría, sei a que me refiro. Porque, según din por aí, a desaparición dos seus 3 maridos non está nada clara. Ai, paren xa de darme esta banda todos os meses, 6 meses, 7, 8. E paren de colocarme no punto de mira. Antes a xente admirábame, ahora tenme envexa. Dalle, que aventura. Que tampouco escalei o Everest. O único que fixen foi dar un pobre paseo cunha pobre muller durante 5 pobres días. E desde logo non sei por que fixen. Pero para ser a boiña Gladiola, asegúrolle que non. Sí. Non, eu non espero a ninguén. Coñezo, sí. Non, pero non a quero ver. Non a quero ver. Para nada. Non, pois dígalle que non estou, que marchei. Que estou enferma, que morrín, que volvo mañá. Que non. Ai, tantas normas, malditas normas. Vale, pois que suba, pero deme un rato. Bos días, Carmen. Bos días, Carmen. Quen é? Son eu, Marga. Marga, é pola indición. Non quero indicións. Non quero máis. Non me fan nada e pícanme. Non, son Marga. Marga de Luciano. Marga de Josefina. Marga do cárcere. A do elefantiño. Elefantes non quero tampouco. O elefante tamén me pica. Pero que pasou, Carmen? Abra os ollos, muller. A ver, onde está vostede, señor? Pero, que medicinas se están a dar? Ai, Dios. Isto está moi escuro. Vou correr as cortinas. Ai, eu vou morrer. E ninguén me se vai botar de menos. Pois claro que sí, muller. Como dices eso? Eu son a tua amiga. Eu non teño amigas. Se tuvera amigas, viríanme ver. A boiña Gladiola. Superavoa do mes.
Si esta é super boa, como estarán as outras? Mira, eu son a tua amiga, xa o sabes. Eu non teño amigas, que a mí nadie me ven ver. Pero, a ver, por 6 meses non me vas decir que estaban doendo. Ai. Estabas perfecta cando saímos do cárcere. Falei co teu fillo. Pensei que te levaría con él para a súa casa. A ver, ademais. Bueno, fun un pouco egoísta, é verdad. Só pensei en min. Non tiña que haberte deixado só. Pero a verdade é que crin que todo ia ben. Crin que iba ben. Criche, ben ben. Que? Criche que a bruxa da miña nora me iba a levar para a súa casa. Trouxeme do cárcere aquí, sin parada ninguna. Da celda a tortura en menos dunha hora. E despois de aquí, todo un aburrimento. Empezou este aburrimento. Aquí aburrímonos hasta a morte. Eso non conta. Están a celebrar a miña elección. Pero isto, aquí, crin que todo ia ben, crin que todo ia ben. Aquí nada vai ben. Aquí todo vai unha merda. E ti sabes o que son 60 segundos por 60 minutos, por 12 horas, por 7 días, por 4 semanas, por 6 meses dunha merda. Sábelo, Entón, estás ben. Bueno, non estou moi mal, gracias. Retiro inmediatamente o que dixe. Devolveme agora mesmo as miñas disculpas. Si, home, vouche devolver como costou conseguilas. Deso nada, bonita. E por certo, como me viche no meu papel de moribunda? E ti, como me viches no papel de millor amiga que se preocupa? Estaba a punto de organizar o teu enterro. E tú facendo aí un imbécil. Non me fales de enterros, que eu, bella así, ainda estou moi viva. Pois deberías estar morta. Morta, pero de vergoña. Non se lle fai eso a unha persoa da miña edad. Para que son estas medicinas? Necesito tomarme unha. Teño que tomar unha. As caixas están todas baleiras. O de dentro revendiño as vellas de aí ao lado, para que estuveran tranquilas. Non deixes de sorprender. Super boa. Seguro que roubaches a coroa, non? Dirás a banda. Eso, ya banda. Xa me imagino que estuveches a molar a todo o mundo aquí estes 6 meses. Que tiene que estuveches a molar, se pode saber? Non sei que moi diferente. Eu estuve a vivir a vida como me aconsellaches. Fíxate ti. Ah, sí? Marbella, Xeré, a Costa Brava. Despois me improvisei. Galicia, Asturias, Andalucía. E que fixeche todo ese tempo? Ai, pois paseino de maravilla. Divertime, rime, bailei, botei un polvo. Botaches un polvo? Unha vez. Unha vez. Non te valeu de nada o que te enseñei logo. Unha vez non é nada. Que unha vez, pero con varios. Ah, bueno, eso xa está millón. Pois mira, o miño camiño. Unha bárbara. Entón, por que viñeche? Bueno, viñen porque me vou a facer unha viaxe. Voume de viaxe, entonces os gladiolos quedábanme de paso. E viñen para saudarte. Ah, unha viaxe. Sí. Vou por toda Europa, recorrer Europa en caravana. Teño aparcada aí abaixo na porta. Ah, e con quen vas? Vou soa. Por qué? Queres vir comigo? No, eu xa estou ben aquí. Xa mo imaginaba, por eso non che dixe nada. Que fea a tua caravana. Bueno, E quen conduce? conduzo eu. Como vou soa. Ah, sacaches o carné e todo. Pois sí que che cundiu, sí. Bueno, xa che Igual mandarei cambia. noticias mías. Farás ben, porque eu non chas poderei mandar. Non vou saber onde estás. Pero eu mandarei che noticias. Entón, agora marcho. Far ben. Marcho que me quero marchar. Far ben. Eu estou cansa, necesito descansar. Pásame sempre que me avisen. Bueno,
Pois ala, adeus. Adeus. Voume, Un bico. Outro para ti. Bueno, cerro a porta e marcho. Imbécil. Pa que veu? Pa me dar envexa? E seguirme deixando aquí, pechada nesta merda de asilo con estas cacatúas. Carmen, hasta Madrid conduces ti. ¡Ah! Acabou. Espero que se me quedar medio aplauso. Están empezando, pues. Muchas gracias. Buscamos algún utillero que nos axude a cambiar as cousas. Porque senón temos problemas, pero bueno, ímonos solucionar. Tardamos un pouco porque había moito traballo que facer. Moito traballo, moita vida que recorrer, Moito traballo. moita vida que recorrer. Vala, pois veña, un aplauso para